Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola. Bo día, clementinos e clementinas. Benvidos a un novo podcast de Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Hoxe, nun novo capítulo de Camiñando pola Vía 19, imos falar sobre a historia do calendario romano. Desta volta, presentámosvos o mes de marzo. Na antigua Roma, marzo era o primeiro mes do calendario romano, adicado á deusa nai Magna Mater. Isto foi así ata que o segundo rei de Roma, Numa Pompilio, estableceu o mes de xaneiro e de febreiro. Marzo debe o seu nome a Marte, deus da guerra e das colleitas. Logo dos duros invernos europeos, cos camiños asolagados de auga e lama, viña o comezo da primavera, que traía consigo unha mellora nas condicións climáticas. Deste xeito, no mes de marzo, comezaba a tempada de colleitas coa sementeira, pero tamén comezaban as campañas militares. De aí o nome en honor a Marte, o deus da guerra. Marzo tamén era coñecido como o mes das mulleres. As vestais renovaban o lume sagrado, facíanse arrendamentos públicos, celebrábanse os comicios. Os domos maxistrados escollían este mes para iniciar o exercicio das súas funcións e celebrábase a festa dos escudos sagrados. Neste mes reanudábanse os traballos no campo e preparábanse as armas para a guerra. Marzo viña acompañado de moitas festas, as matronalias ou festa das mulleres casadas, a procesión do Sancilia ou escudos sagrados, o navío de Isis, festividade adicada aos navegantes, a festa de Ana Perena, dedicada a esta deusa na ribeira do río Tíber e outras. O 25 de marzo era coñecido como o equinoccio da primavera. Ese día tamén festexaban a festa da alegría, na que se celebraba o renacemento da deusa Cibeles. A xente vestíase con disfraces do máis variado, nunha especie de entroido. Agardamos que vos gustara o podcast de hoxe e que aprenderades moito sobre a historia deste fermoso mes que comeza hoxe mesmo. Un saúdo a todas as ointes de Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio, na túa escola.